empresas podían facer asambleas, podrían organizar folgas, que é ben certo que eran ilegais, pero a estrutura que se aproveitaba, a estrutura legal para convocalas, ¿no? Entonces, claro, eso tamén, o decía antes, da universidade ten un precio, porque o que traballar, o partido chamaba salir á superficie, traballar abertamente os dirigentes sindicais, os comunistas, pois claro, está a Brigada Político-Social actuando, e nas empresas concretamente tiñan unha oficina, polo menos en Vigo, na transición en Vigo ten moita importancia para min como empresa, hijos de J. Barreras, porque ali traballou meu pai, meus tíos. Despois da transición, nunha visita que eu fixen ali, me enseñaron o despacho da Brigada Político-Social, o cual, imagínate, o sea, era imprescindible traballar con unha cobertura legal, porque a Brigada Político-Social sabía, porque estaba na oficina de al lado, que era cada quen e tal, e a súa afiliación e a súa ideoloxía, pero traballaban legalmente nos xurados, en fin, etc. E entonces eso pues, nos daba certa protección e certa posibilidad de facer asambleas, de mobilizarse, etc. Xurados eran os traballadores, digamos, que facían de representantes sindicales. Sí, digo porque... É o término de aquela época para o sindicato vertical. Non simplemente falábamos de dirigentes sindicales. Como era, cando vostede era neo, como era a Galicia daqueles anos? Como era o Vigo daqueles anos? Quero decir, se notaba en algo que faltaba algo? Que faltaba liberdade? Non sei. Eu creo que a dictadura en Vigo, en Galicia, en España, era moi gris. Todos a recordamos con esta metáfora de blanco-negro, do nodo en blanco-negro, etc. Era moi gris. Pero eu, que era fillo dunha familia obreira, fui un neno feliz, porque independentemente do contexto político, eu fui un neno feliz. E na miña casa, que era por parte de pai de tradición comunista, por parte da miña nai de tradición socialista, pois escoitaba meu pai Radio España Independiente, Radio París, e recordo a miña nai berrejando, vou dicilo así, congeada, porque era, emprea ese moito término no galego de Vigo, de que non dicía meu pai que mandara para cama ao neno, e nacín así, de noite escoitando Radio España Independiente e Radio París, sobre todo, que me acorde. Meu pai estaba sacara da Pirenaica isto de o que foi yunque ten que ser martillo, que é unha especie de metáfora da ditadura do proletariado. Sempre repetía eso. Eu discutía con el porque eu era partidario dun socialismo en democracia, de unha maneira espontánea, porque era adolescente, ¿no? Pero xa digo, ao final entramos todos os que tiñamos algo de conciencia política no Partido Comunista, porque era o que lle plantaba cara ao réxime de Franco, non? Na súa casa se falaba de política, pero na rúa, cos amigos e tal, menos, non? Pois, vamos a ver, na rúa, fora da casa eu me acordo do instituto de Santa Irene de Vigo, que tiñas un profesor, Rufo Pérez, que falaba da Unión Soviética, falaba dos tanques, e vamos a casa comentábamos, era todo moi así, non? O profesor dixo eso, tal. Leíamos logo o Faro de Vigo e entre liñas, non? Pero claro, a prensa, por moi franquista que fora, tiña que falar de noticias do momento. Eu recordo que me impresionou moito, eso foi no ano 61, tiña eu 15 anos, como asasinou a Patricio Lumumba, primeiro ministro do Congo, non? Me parece unha cousa terrible. O Estado comunista era un nacionalista anticolonialista, non? Do Congo. Logo
en fin, rehabilitado, e todo eso, así vivíamos. Cos rapaces, cos amigos, etc., non recordo que faláramos moito de política. Na escola de Peritos de Vigo, no tempo que estuve eu, en algún destornillo, nos vestimos de obreiro, fixemos unha carroza sobre o tema da migración, pero todo moi así, non? Realmente eu non entrei en contacto coa realidade antifranquista e, por lo tanto, co Partido Comunista, que era hexemónico nese momento antifranquista, hasta chegar á Universidade de Madrid, en parte para desgusto tamén dos meus pais, porque da miña nai, seguro, e do meu pai tamén, porque ele, inda que eran esas as súas ideas, pois claro, tiña medo, non? Porque o que poidera pasar comigo, non tanto o que me pudiera aceitar aos estudios, que ao final aceitoume, claro, sino o que podía significar para a miña propia integridade, ter un compromiso político. E así, que había certa diferencia definitiva entre Madrid, Barcelona e o resto das provincias. Ao final, o movimento foise democrático a través das universidades e das empresas, foise estendendo, pero ao principio estuvo sempre un pouco concentrado en Madrid e Barcelona. Típico. E o PSOE onde estaba? Porque, sí, a súa nai era o PSOE, pero o PSOE existía. Hasta que chego a Madrid e vexo, pois claro, o Partido Comunista, o movimento, digamos, de resistencia, como quería chamar, que era o Partido Comunista. Onde estaba o PSOE? Existía naqueles anos? Mira, eu recordo que no ano 79 xa estábamos en democracia, o PSOE fixo unha campaña con un carteliño coa foto de Felipe González e dicía, no ano 79, 100 años de honradez e firmeza. E se decía, non? E decíase, non só nós, decíase, sí, 30 anos de vacacións. Eu creo que o PSOE estaba moi desaparecido, houve algún elemento que participou en algúns lugares, na Universidade de Madrid, algo en País Vasco, pero moi pouco, non? E a miña experiencia personal, a miña nai é de tradición socialista, porque na familia le chamamos Don Pastor, era Pastor Rodríguez, que fora un membro destacado do PSOE durante a Segunda República, que foi condenado a morte no ano 36, foi o único que se salvou en Vigo. E eu, cando empecé a ter un pouco de conciencia política, un día fui visitar un pouco, non? E como me veu moi interesado, me deu un libro, que é Por quen doblan as campanas. Había moito temor, se salvara da pena de que matara, e había moito medo, e todo o que pode ser a tradición socialista estaba moi baixo terra, non? Os únicos que se atrevían a dar a cara eran os comunistas, non? E entonces, nese sentido, acabamos facéndonos todos do Partido Comunista para poder derribar a dictadura. 72, represión sindical en Ferrol, mortos incluso. Como se chega a semellante situación en que haxa disparos? Como é concebible eso? Mira, eso cadrou nun momento en que as mobilizacións dos obreiros foi medrando, non? O sea, dixemos como empezou eso nos anos 60. Nos anos 70 se fixo moi forte o movimento obreiro e puxéronse, diríamos, moi nerviosos e atacaron con toda a forza da represión, pero é que non era suficiente a Brigada Político-Social, que perseguía as persoas que estaban comprometidas na universidade, principalmente, nas grandes empresas, etc. E aí en Ferrol, desde marzo de 1972, quisose facer un escarmento, non? E organizouse esa masacre, unha ametralladora ali que matou, pois eso,
a Daniel, a Amador, feriu a Julio Negros, etc. e outros. Non se sabe o número exacto de feridos, porque moitas balas foron extraídas de Estranges, polo visto. Claro, porque que pasa agora o problema? O problema que temos agora é o seguinte. No ano 1976, en Vitoria pasa algo parecido. Xa non vivía Franco, en época de Arias Navarro, se ametrallaron aos obreiros sempre un acto consciente, ¿no? Para intentar facer retroceder, digamos, ese movimento obreiro tan forte que conseguíramos crear. E entón, nos últimos anos, os compañeiros de Vitoria crearon unha comisión para que se investigaran os feitos de Vitoria. E iso é o que eu boto de menos en Ferrol, e o teño dito outras veces. Bueno, según os criterios actuais do dereito internacional, as víctimas das dictaduras teñen dereito á verdade, á xustiza e á reparación, non? De Ferrol non sabemos nin quen disparou, quen ordenou disparar, nin, como tú decías, o número de feridos que houve, etc. E penso que a lei de memoria democrática que ven de aprobarse é unha oportunidade de ouro para non solamente en Ferrol, sino en toda Galicia, para exixir que se saiba a verdad sobre a masacre de Ferrol e se faga xustiza cos seus executores directos e os autores intelectuais. O caso de Vitoria chegou a xustiza argentina, non? Que está, como aquí en España, supostamente, eu creo que non é certo, pero se está argumentando de que a lei de amnistía, que era para os presos políticos nosos, pois que protexe aos verdugos do franquismo, pois a xustiza non fai nada. Entón foron a Argentina, están investigando a masacre de Vitoria, incluso quixeron chamar a algún personaxe importante que naquele momento do goberno de Franco, etc. O goberno se negou a que fora lá a prestar testimonhos. Se están facendo cousas e en Ferrol non se están facendo, e agora é unha oportunidade importante. Non sabemos nin quen apretou o gatillo, nin quen foi o autor intelectual. É moi importante que se saiba, porque esos son delitos hoxendía de lesa humanidade, que non prescriben nunca, nin non hai amnistía de ningún tipo que lle quite esa legitimidade á reivindicación de que se saiba a verdade e de que se xuzgue aos que cometeron ese asesinato colectivo. Entón, cando no proceso democrático se deixa atrás esa entre ruptura e reforma, se opta pola reforma, e se deixa atrás todo iso, se acepta incluso a bandeira bicolor, se acepta a monarquía e todas estas cousas, non se acepta tamén, digamos, unha das peaxes que se pagou ou non. Esa peaxe non se chegou a deixar clara. Non sei, pregunto, é unha peaxe que se pagou, porque moitas veces acusa agora a súa xeración de, bueno, son del régimen del 78, o sea, que foi un entreguismo. Era a posibilidade do que se podía facer, era que... Bueno, vamos a ver. En primeiro lugar, os temas agora de memoria histórica, a mí ás veces me preguntan, e naquela época que pensábamos deso, nos anos 70? Pois dificilmente podíamos pensar, porque a memoria histórica empezou a preocuparse polos desaparecidos da Guerra Civil. Dificilmente podíamos preocuparnos deso cando tiñamos os nosos propios mortos, torturados e desaparecidos nese momento, nos mesmos, nos prendían, nos torturaban,
etcétera, non? Entón, nese momento ese tema non nos preocupaba. O que nos preocupaba era o tránsito da ditadura da democracia. Polas vías que poidéramos, pois non, a poder ser a través dunha ruptura democrática, porque a referencia histórica que teñamos era a caída dos regímenes totalitarios despois da derrota de Francia, perdón, de Italia e de Alemania, na Segunda Guerra Mundial. Eso é o que esperábamos, e iso é o que pretendíamos. O problema que pasou é que non tivemos apoio suficiente na poboación para lograr unha folga xeral política, unha folga nacional que derribara dende a rúa a dictadura, como logo se fixo, claro, nunha dirección diferente cando foi a caída do muro de Berlín, que foi derribada a través de manifestacións, etcétera, ou na primavera árabe incluso. Entonces, nese sentido, fracasamos nós, bueno, non tivemos o apoio suficiente, non é porque non o intentáramos, non tivemos o apoio suficiente, porque existía un medo que impregnaba todo, unha minoría moi grande, non mobilizaba, pero a maioría da sociedade non se mobilizaba contra a ditadura. Había un sector que estaba de acordo coa ditadura, pois había entre os que éramos antifranquistas e os franquistas recalcitrantes, había un sector moi amplio que, bueno, que non é que fora indiferente, pero de todas maneiras ni se ocurría participar nunha manifestación, ni unha folga, ni nada. É dicir, nese sentido, non tivemos o apoio suficiente para provocar unha ruptura democrática. É como isto, unha frase que se utiliza ás veces, de que os de embaixo non tiñamos forza para derribar a dictadura, pero os de enriba tampouco tiñan forza para facer desaparecer, por moita represión que houbera, o movimento democrático. Non quedou outra que negociar o tránsito da ditadura democrática, e para ese tránsito os temas que nos importaban máis é aquilo porque nos que loitábamos, que decíamos liberdade, amnistía, estatuto de autonomía, e os demais nos parecían temas secundarios, incluído da bandeira, incluído da monarquía. O da bandeira porque é unha cuestión simbólica e ademais, bueno, fracasada desde o punto de vista digamos, do réximen e os seus descendentes, porque a bandeira solamente está nos actos oficiais e no fútbol, porque unha parte moi importante dos españoles non te identificas, igual que pasa co himno, non sale a letra do himno franquista que nos ensinaban, etc. Por tanto, unha cuestión puramente simbólica. E o tema da monarquía non é unha cuestión tan simbólica, pero non tiñan forza para impoñer unha república. Entón nos parecían temas secundarios sempre e cando se implantara un régimen de libertades e parlamentario en España. Por exemplo, Adolfo Suárez tuvo o valor un momento dado de legalizar o Partido Comunista o 9 de abril do ano 1977. Semana Santa. Cinco días despois, no 14 de abril de 1977, nos reuníamos os membros do Comité Central do Partido Comunista de España por primeira vez legalmente en España no Hotel Convención de Madrid. E entón, Carrillo está na presidencia ali, sale un momento e volve e dice: me acaban de decir que hai con ruido de sables, é dicir, que hai unha presión moi grande militar. Hacía 5 días se legalizara o Partido Comunista, moi dirixida contra nós. E os que están negociando cos propios militares dende o goberno de Adolfo Suárez din que sería moi importante para neutralizar esa presión que pode transformarse en golpista, moi importante aceptar a bandeira e aceptar a monarquía. Nin foi necesario votalo,
por consenso, unánimemente aprobamos polo que decía antes, que me parecía cuestión secundaria, me parecía máis importante que se legalizaran a todas as forzas políticas, que houbera eleccións democráticas e que puidéramos, digamos, consolidar o que estaba comenzando, é dicir, libertad de expresión, libertad de reunión, libertad de folga, etc. Saria Labao, non sei se foi na mesma reunión ou foi en Roma. Espera, deixame rectificar a luz que nos quedamos nunha reunión na que comentaba algo de... Digo, Saria Labao comentaba... Decía que era unha reunión, non sei se en Roma, non me quedo agora mesmo, teño transcribir, pero non lembro. Sei que estaba Dolores Ibarruri presente e decía que se votou pero que se aceptou con vaguas nos ollos algúns. Bueno, é un pouco confuso porque Dolores estivo en Roma. Estaba en Roma, si foi en Roma. Roma foi a primeira reunión do Comité Central que fixemos ensinando as caras públicamente, ¿no? Pero a primeira, pero sin embargo os feitos esos foron no Hotel Convención de Madrid un tempo despois, etc. E con mágoas, eu pola miña parte ninguna, é dicir, racionalmente o fundamental para nós non era nin o xefe de Estado que non decide, sino que xoga un papel máis ou menos simbólico e menos a bandeira. Era que o Partido Comunista seguira legalizado, que se legalizaran todas as organizacións políticas e que transitáramos dunha vez da ditadura á democracia. Por a miña parte, sin mágoa ninguna, porque o tema é que a esencia da nosa loita era conquistar a democracia, non? O demais son símbolos que se poden sustituir por outros. Evidentemente, como consecuencia desa imposición, gran parte dos españoles, sobre todo de esquerdas, seguimos nos produce máis frío que calor, pois, o himno e a bandeira. E ás veces o propio xefe do Estado tamén. Pensemos no emérito, que xogou un papel moi positivo no golpe de Estado do ano 80-81, moi positivo, son dos que creo neso, pero que logo se comportou como un verdadeiro maleante pois coa corrupción que practicou durante moitos anos. Por lo tanto, eso queda atrás. O fillo non entrou por ese camiño, máis ben foi crítico, como todos sabemos, o rei Felipe VI, pero o importante é que tivemos 40 anos de democracia. A democracia española é unha democracia consolidada, incluso cando o sector máis dereitista do PP crea Vox, hai que escoitar aos de Vox no Parlamento falar que eles son constitucionalistas. A mí me revolve o estómago. E entón me pregunto, vamos a ver, cando din eso, o din por convicción democrática, ou din porque lle gustaría que o réxime de un político en España fora outro, pero que non poden os impoñerlo. Moito máis podemos plantearnos esta pregunta cando vemos que en Estados Unidos a ultradereita con Trump asaltou o Congreso de Diputados e os seguidores de Bolsonaro tamén no Brasil. E, sin embargo, en España eu imagino que eles les gustaría facelo aos da ultradereita, aos de Vox, pero saben que non poden. O sea, temos unha democracia que realmente que conseguiu primeiro integrar dunha maneira espléndida a sucesores políticos do movimento dos indignados do 15M. E agora, pola dereita máis extrema, integra ao partido Vox, sempre con todas as suspicacias que pode
que pode provocar pois unha xente de ultradereita, cando a ultradereita neste momento no mundo está tendo moita forza e que se eles poderan farían o mismo que fixo Trump o que fixo Bolsonaro. Entón temos unha democracia moi consolidada, mereceu a pena calquer pequeno sacrificio de tipo simbólico para chegar á situación que temos hoxe en día. Se acaso a democracia en España ten uns problemas de falta de calidade, pero de outro tipo, non? Que non hai, por exemplo, democracia directa, non se fan referéndums, ou que levamos 40 anos de democracia e aínda non se pode dar un enterro digno ás vítimas do franquismo ou xuzgar os delitos de lesa humanidade, como os asasinatos políticos e como as torturas, etc. Esos son os problemas que ten a democracia. Por lo demais, é unha democracia consolidada. Había unha situación bipartidista e costou bastante e hubo moita movilización, sobre todo en momentos indignados, que foi o que supuso un antes e un despois, e agora xa non estamos nunha situación bipartidista, estamos nunha situación pluralista, e, por lo tanto, volvendo os ollos para atrás, quedan moi pouco o que tuvimos que ceder nese aspecto, digamos, de tipo simbólico. E o tema da memoria histórica nese momento non se planteou. É que morreu xente hasta Franco asinou pena de morte hasta o momento de morrer. E despois de Franco con Arias Navarro seguiu habendo unha represión fortísima. Aquí comentamos o caso de Vitoria. Paramos pero por media hora. Sí. Pero, de medo, de crispación, de... Que é o franquismo? Que era? O franquismo era, ante todo, unha dictadura. Eso é, digamos, a cuestión principal que debemos ter clara, nunha época en que estaba de moda ser fascista, por lo menos, nunha parte da sociedade, en toda Europa. Estaba o partido nazi en Alemania, o partido fascista en Italia, e en España un pouco un grupo de xente foi nese camiño. Por lo tanto, o que era o franquismo tiña dúas dimensións. Unha, no sentido fascista, a falange española e de las Fons, e por outro lado un componente característico español, que é o nacionalismo católico conservador, ultraconservador, diría eu, que ao principio estaba representado polos carlistas e logo xa nos anos 60 polo Opus Dei, Claro, aí había familias, había corrientes, había liortas entre eles, pero Franco era un dictador hacia fora e era tamén hacia dentro do seu movimento político, se chamou ao principio o movimento, non? Pois, entón, nese sentido, impoñía orden. A non nos interesou moito seguir as diferentes corrientes do franquismo, porque co paso dos anos daí surdiu un movimento, unha corriente aperturista que xogou un papel moi importante na transición, non? Como interlocutor do antifranquismo. Dúas preguntas tontas. Unha, Franco realmente tiña unha ideoloxía detrás? Porque lembro unha frase dele, ahora como yo non se meta en política, que non sei moi ben a que se refería, ou era simplemente unha demostración de poder de certos sectores que cústame definir. Quero dicir, o nazismo entendo o que é. O fascismo italiano, de certa maneira, tamén. O franquismo é como un monstro, sí, pero non sei exactamente que personalidade tiña ese monstro, non, a parte da represión, ou era unha colección simplemente de familias que buscaban o poder, de familias políticas que buscaban o poder. Había algo máis, había un sustrato de alguma maneira. Home, eu creo que Franco e os militares que deron o golpe do 36 eran, ante todo, militares católicos, apostólicos e romanos, é dicir, que reaccionaban a
a todo o que significou a República, non? É dicir, el foi, digamos, o último que deu o paso, pero outros o deron antes, e foi o paso definitivo o que deu Franco. Por lo tanto, que era Franco? Pois un militar e un católico ultra conservador e autoritario. Autoritario pola parte, digamos, de militar, que se dedica logo a gobernar un país, e logo tamén pola parte de esa ideoloxía que, inda que non fora a súa inicialmente, el, digamos, que fagocita, non? Que a falange e os diferentes grupos fascistas que se unificaron e non lle quedou máis remedio, ainda que houve disidencia na propia falange, de aceptar, digamos, o protagonismo de Franco, non? Entón Franco acabou sendo, digamos, o líder, digamos, desde o momento que gana a Guerra Civil, obviamente, un líder opresivo, pero un líder inevitable de toda esa dereita nos seus diferentes componentes. Aí entra CEDA, entra hasta a falange, diríamos que todo o que podemos considerar hoxe centro-dereita, unidos polo seu antirepublicanismo, que tampouco era monárquico, ainda que grupos monárquicos en general apoyaron a Franco, ¿no? Quero decir, Franco era franquista, é o único que se me ocurre como reflexo ideolóxico real como pouso ideolóxico. O nacionalcatolicismo é unha etapa, pero non sei hasta que punto era nacionalcatólico o país España en 1972, 73, o sea, contame, non? É que o franquismo tivo diversas etapas. Vale, sí, pero hasta o último día estivo matando xente. Non, así é. Foi unha dictadura ata o final. Por eso, cando me facía esa pregunta, eu dicía, ante todo, o franquismo é unha dictadura. Ahora, eso sí, é unha dictadura española, que se sentía cómoda coa súa irmandad, cos fascistas italianos, cos fascistas alemanes, pero sempre, incluso nese caso, buscando ese carácter español, reaccionario, que bebe, pois, bueno, do século XIX, dos sectores máis conservadores da tradición política española, non? Pero ainda así, consiguen, curioso, para un neno que debeu ver no porto de Ferrol como chegaban os derrotados de Cuba, digamos que abre España, entre comillas, aos americanos, que lles concede, ademais, bases en territorio español con soberanía americana, o sea, algo que nunca entendí, porque era contradictorio coa propia lógica dun réxime que debía ser contrario a todo eso. Bueno, os militares da súa generación, incluso os que ao final aceptaron o seu liderazgo, decían que era moi astuto, ¿no? E cos Estados Unidos tiña que estar moi agradecido, porque no ano 45 caen o réximen nazi, cae o réximen de Mussolini, e cando todos esperábamos que detrás caíra o réximen franquista, pois se iniciou a Guerra Fría, e entón Estados Unidos deu o paso no ano 53 de poñer bases americanas e de apoiar ao réximen de Franco. E os restantes gobernos europeos occidentais seguiron esa decisión. Entón hai unha responsabilidade histórica aí tremenda, e eles, por parte dos aliados occidentais, e el naturalmente se beneficiou con astucia deso, e lle permitiu sobrevivir a Alemania e a nazi e a Italia fascista, que lle axudara a gañar a Guerra Civil. Eso demostra unha astucia grande, e en definitiva o que vimos dicindo, que era un nacionalista español, ou se diríamos un ultranacionalista español que soupo adaptarse ao seu tempo. Cando se iniciou a Guerra Fría, o líder mundial
digamos, do mundo occidental era Estados Unidos, e se adaptou a Estados Unidos, e claro, tamén unha responsabilidade tan grande que ten Estados Unidos na supervivencia do franquismo nun tempo en que España, perdón, Europa se democratiza, menos naturalmente Francia, perdón, menos España, Portugal e Grecia, que tuveron que esperar aos anos 70. Vostede estudou nos anos 60, máis ou menos. Como era estudar na universidade naqueles anos? Bueno, eu fixera peritos en Vigo e logo fora a Madrid a facer inxeniería superior, no? Entón, é aí en Madrid onde entra en contacto co PC? Exacto. Daquela a universidade era moi elitista, no? Había en toda España 150.000 estudiantes, a maior parte en Madrid e en Barcelona. O se hai 10 meses máis, 1,5 millón polo menos, de estudiantes universitarios, e a composición social dos estudiantes universitarios pois era clase media alta e burguesía. Eu era un dos poucos fillos de obreiros, no? E era moi estudioso, rematara con 18 anos a carreira de peritos, era o primeiro da miña promoción entre os peritos da rama da electricidade. Me costou un pouco, pero veía que os fillos, diríamos, dos burgueses iban ás asambleas e manifestacións. Ao final eu tamén me apuntei, no? Que me parecía que era un deber moral participar, no? Porque de alguma maneira é un privilexio estar en Madrid. Estou falando do ano 67, do ano 68, e ali entrei na organización universitaria do Partido Comunista de España, e no ano 68 creamos o Sindicato Democrático de Estudiantes da Universidade de Madrid. A universidade naquela época era como unha punta de lanza do movimento democrático en España, era como unha illa de democracia, pero claro, todo eso tiña un precio. Logo, cando eu volvín a Galicia no verán de 1968, me dixeron os compañeiros que a policía prendeu a todos a hacer unha que eu creara na Escola de Inxenieros Industriales ali na Castellana de Madrid. Bueno, tamén me tocou a mí, que me prenderon máis de unha vez e me dixeron máis cousas que prenderme, no? Esos tempos eran moi duros, pero creo que a ida na universidade, a universidade antifranquista, pois salimos moitos que digamos, que ao final nos transformamos cuadros non só do Partido Comunista de España, sino tamén de outros partidos, todo o que se chama a xeneración do 68, non? Moitos deles, moitos dos compañeiros eran xente burguesa, como digo, o sea, eran fillos do réxime, quero decir, eran fillos do réxime que estaban empezando a buscar outra cousa, como era? Home, eu creo que hai un cambio xeneracional aí, e a xente máis nova na universidade, independentemente da nosa orixe social, pois queríamos democracia, non só democracia, sino democracia e socialismo, non? É dicir, o PC éramos os máis moderados, porque unha parte de esos fillos da burguesía pois eran maoístas e trotskistas. Entre todos esos grupos de ultraesquerda sumaban tanto como a nós ou máis. É dicir que a min me valeu nese sentido pois un pouco a ascendencia pola parte paterna do Partido Comunista, meu avó durante a Segunda República, etc., non? E, polo tanto, tiña máis sentidiño que eso, non? Por eso me afiliei ao Partido Comunista a través dun movimento social, porque realmente o que estábamos en un movimento estudiantil. E xa no verán do 68 volvín a Galicia. O PC dixera uns anos antes de abandonar a loita armada.
foi algo normal, non sei se... O sea, quero dicir, era normal, non levaba a ningún lado xa a vida armada. Así é, mira, eu creo que a resistencia en Francia e en Italia sobre todo, pero en general en toda Europa xugou un papel moi importante na derrota da Alemania nazi e da Italia fascista. Entón aquí en España o que pasou é que fracasado o Hitler e Mussolini se activou a guerrilla, ¿no? Sempre hubo, porque había escapados do exterminio que pretendeu o franquismo da xente de esquerda, pues, moitos en Galicia e en outras zonas escaparon ao monte, pero non estaban organizados. E despois do 45, pois o que fixo o partido foi organizar esa xente, viu xente de Francia, sobre todo, que estuvera ali na resistencia e se organizou unha guerrilla moi forte. Pero eso no ano 45, aí foi cando meu pai, que era un traballador de Barrera, entrou en contacto co partido. O sea, hubo unha gran esperanza que unha vez que derrotada a Alemania nazi e a Italia fascista, de que España pois lle chegara a hora de volver a un régimen democrático, a un régimen republicano, pero moi rapidamente quedou claro de que os aliados occidentais, os comentamos antes, pois iban a apoiar a Franco. Entramos moi rápido na Guerra Fría e onde o enemigo principal era a Unión Soviética, o comunismo e etc. E o partido a finais do ano 1948 organizou a retirada dos guerrilleiros en dirección hacia Francia. E iso salvou moitas vidas. Foi unha decisión moi afortunada e difícil. Un grupo dese guerrilleiro entrou polo Val de Arán, nos Pirineos, e tocou a Carrillo como membro da dirección do PC en Francia, ir ali a convencelos de que tiñan que retirarse, porque, claro, estaban vindo unidades militares franquistas para exterminalos ali en Arán. E entón foi moi difícil, pero foi unha decisión política moi oportuna, porque salvou moitas vidas, moitos morreron de vellos, despois, e algún hasta aí pouco vivía. En esa política... Hacemos cambio de terceras. Sí. Mira, es que levantarte e pechar a porta, porque vai a sonar outra vez o reloxo, sabes? E vai a interrumpir. Aí, si pechas, xa, perfecto. Voy a cortar yo, Carlos, o editas tú. Digo ahora, en este tiempo de corte, que... Bueno, corta, sí, porque así me acuerdo yo de que... Foi o mesmo ano que o de Ferrol, pero en Vigo, Vigo primeiro é a cidade máis importante de Galicia, con perdón, ainda que me costa decirlo, son da Coruña, pero me jode decirlo, pero é así. E os sucesos en Vigo, ademais, duran varias semanas, é algo como moi preparado, é enorme, é unha demostración de forza. Bueno, con ensaios previos, mira, eu diría o seguinte, no? En marzo do ano 72 ten lugar a folga xeral que en Ferrol foi nacional, no sentido de que se uniron os comerciantes, parou toda a cidade completamente, no?
Entón, en Vigo hubo uns paros de solidaridade. En aquel momento era o responsable do movimento obreiro do partido, e dirixía Vigo Obreiro, que era o órgano de expresión das comisións obreiras de Vigo. E no editorial, despois de marzo, decíamos, que escribín, queda pendente a folga xeral de Vigo. É dicir, nós estamos en condicións de facer unha folga xeral tamén en Vigo. En setembro surdiu a ocasión, era a negociación do convenio en Citroën, e a Comisión Obreira de Citroën pide unha entrevista comigo, vémonos no monte e dice, mira, hai problemas porque negociar convenio nesas circunstancias, aínda coa ditadura ben vivita e coleando, pois era difícil, non? Perdón, vémonos no monte. Sí, claro, nos reuníamos no monte, sempre. Non usábamos pisos ni casas. Bueno, quero decir, por lo menos, onde está, por parte dos dirigentes, etc. ¿no? E entonces vimos no monte e me dicían, vamos adiante co paro, porque era un paro nunha liña solamente, vamos para adiante co paro. Eran reivindicacións de tipo socioeconómico, ¿no? E sí, pois adiante, sabendo que o que pensábamos que podía vir despois. Entón, se iniciou o paro, parou toda a empresa, hubo despedidos, solidaridade de outras empresas e folga xeral, como nos preveíamos. E a partir dese momento, primeiro sacamos cos primeiros paros unha tabilla, redactados ou tabillas, primeiro a Comisión Obreira de Vigo, logo xa firmábamos como comité de folga xeral, reuníamos todos os días, cada día, cada mañán, os representantes das empresas reuníanse comigo, os que eran do partido, etc. Pero ao mesmo tempo eran os representantes de comisións obreiras en cada unha das empresas importantes, e empezamos a lanzar unhas octavillas que durante os 15 días que foi a folga xogaron un papel de medio de comunicación alternativo moi importante, porque ali explicábamos sobre todo que estábamos loitando en solidaridade con Citroën, pero ao mesmo tempo estábamos loitando por o dereito de folga, a liberdade sindical e a liberdade de expresión, a liberdade de manifestación. Porque que pasaba no franquismo? Calquera movilización de tipo económico e social, como todo estaba prohibido, se transformaba nunha reivindicación política. Entonces, do primeiro momento, a xente sabía que estábamos loitando en solidaridade cos compañeros de Ferrol e contra a ditadura. Si, iso é algo curioso, porque eu intentaba discernir ás veces, no, isto era unha folga, pero unha folga económica, socioeconómica, pero claro, naquele contexto, calquera folga socioeconómica era política. Era política, e o que facíamos nós, e era o papel que xogaban as otavillas do Comité de Folga Xeral, era explicar eso. No tempo había unha organización moi efectiva, chegaba ás empresas máis importantes, é dicir, que todo, a ver se me explico, todo o esforzo que supoñía e o sacrificio, pois merecía a pena, porque non solamente estamos defendendo os compañeros de Citroën, sino que estamos defendéndonos a nós mismos, porque sabemos que en un régimen de libertades podemos defender libremente as nosas reivindicacións. De feito, unha vez que se imponga a democracia, a clase social máis beneficiada é a clase obreira, porque pode defender as súas reivindicacións legalmente, porque cando non se podían defender legalmente, pois todas as bazas eran para o patrón. Claro, era moi difícil arrancar melloras salariais e de condicións de traballo nun régimen así tan favorable, digamos, aos empresarios. Bueno, sabes que a folga xeral durou 15 días e non fomos capaces de transformala en folga nacional. É dicir, digamos que a clase media de Vigo, asustada pola ocupación quasi militar da cidade, pola policía armada, os grupos de intervención da policía armada, Brigada Político-Social de outros sitios, etc., pois nos uniron aos traballadores. Tamén é certo
que en Ferrol hubo mortes, non? E aquí, afortunadamente, non hubo mortes e prenderon a moita xente, pero non hubo mortes. Se aguantou unha folga xeral durante 15 días e non hubo... O problema non era tanto, digamos, porque estábamos acostumados á presión da policía. O problema era a presión da patronal. Ese é outro aspecto que pasa moi desapercibido cando se analiza a folga xeral de Vigo de setembro do ano 1972. A patronal estaba doblegada ao réxime, facía o que mandaba a Brigada Política e Social ou o goberno civil. Primeiro, dixo que despedía a 4.000 traballadores en Vigo. Logo quedaron en 400. Eso sí que foi o máis duro, e é o que fai máis heroica, digamos, a loita dos traballadores industriais de Vigo durante esos 15 días, con plena conciencia de que se estaba loitando non solamente polos seus propios intereses, ni polos propios compañeros, sino que se estaba loitando polos intereses de todo, é dicir, poder vivir nun réxime democrático. Creo que ao final fomos capaces, ademais, de saber cando acaba unha folga así e como se termina unha folga así. Eu recordo que nas discusións que tiñamos no partido había unha corriente no comité comarcal bastante forte dicindo que había que exprimir a vaca mentras dera leite, pero a opinión dos dirigentes sindicales e a miña personal e do comité de folga era que había que saber terminar as folgas. Todo dirigente sindical con un pouco de experiencia sabe que as folgas hai que saber terminarlas. E en Citroën, en Vulcano, que sempre foi un pouco con barreras as puntas de lanza do movimento obreiro en Vigo, surdiu un momento en que había algún sector que quería volver ao traballo, outro que non quería volver ao traballo porque hai despedido, non podemos deixar os compañeros fora, e unha decisión ali no momento, creo que Valdino Varela xogou un papel moi importante, entramos todos e dende dentro seguimos loitando pola readmisión dos compañeiros. No comité de folga seguinte aprobamos esa medida para todo Vigo, pero se estaba moi corrida, porque se facía unha asamblea de todas as empresas diariamente e funcionaba, xa nin nos deu tempo de sacar unha tabilla, porque eso se fixo moi rapidamente e se logrou facer un repliegue ordenado, etcétera, e quedou, bueno, pois eso, un número importante de despedidos, algúns se tomaron traballo nas pequenas empresas, etcétera, outros foron a migración, sufriron moito as familias, porque non se resolveu o problema dos despedidos da folga do 72 hasta a amnistía do ano 1977. É dicir, durante 5 anos as familias dos despedidos pasaron realmente mal, non? Porque, claro, tiña unha situación estable, daquela non había o desemprego, o paro que conocemos hoxe en día, e de pronto están pois eso, marcados, ademais, porque non podías entrar en ninguna outra empresa, etcétera. E ese é o precio principal que tuveron que pagar os traballadores por facer a folga en beneficio de todos, porque é o que falta en Vigo e o que falta en España, de que se reconozcan que aquí temos unha democracia gracias, sobre todo, ao movimento obrero. Tamén ao movimento estudiantil, pero sobre todo ao movimento obrero, porque os estudiantes nos xogábamos menos, que pasaban na universidade. Eu marchei á Universidade de Madrid e volví a Galicia antes de que o fixeran, pero estaban a punto tamén de expulsarme, pero non é o mesmo eso que perder o traballo. Eu recordo que o día seguinte de casar con Mariluz estábamos organizando a manifestación da amnistía en Vigo, que foi a primeira que eu negociei co gobernador civil, que era un home de Adolfo Suárez. Todo se fixo así de tapadillo, pero eles cumpriron, non apareceu a policía ali, podemos manifestarnos libremente. Hai unha fotografía desa manifestación ao redor da estatua que había naquele momento nunha esplanada frente ao Club Náutico de Vigo, e todos eran puños levantados. E aí se ven as pancartas e todos pedían amnistía sindical. O
sea, a amnistía era para presos políticos, pero en Vigo se pedía amnistía sindical, comprendes? Porque eso foi o precio que hubo que pagar como clase social, que caeu nos compañeiros que non foron capaces porque a ditadura neso era moi dura, é dicir que non é só que te prendían, te maltrataban, te podían chegar a torturar, etc. E que ademais, por exemplo, impedía que tuveras un traballo, non? Si eras unha persona que estabas fichada, nin se te ocurre pensar que podías ter un traballo. Eso é o que en Vigo non se recoñece. Incluso agora con un alcalde socialista, e no fondo é un reflexo do pouco recoñecemento que existe en España polos que en favor dos que loitamos pola democracia. É certo que tampouco pasa nada, porque ninguén o facía por recibir ningún tipo de reconocimiento, facíase simplemente porque era correcto, non? Moralmente falando, e en todo caso era imprescindible para defender os teus intereses socioeconómicos, etc. Eso sobre todo no caso do movimento obreiro. E os que tiñamos unha situación de máis privilexio, porque tiñamos xa unha titulación universitaria e todo eso, e polo tanto, digamos, podíamos conseguir un bons empleos, pois un bo estatus socioeconómico, porque escollimos esa vía porque éramos eso, a generación do 68, que queríamos cambiar o mundo. E despois de tanto sacrificio, de tanta presencia do Partido Comunista nas movilizacións, era o que movía, era o motor realmente, chegan as eleccións e non se reflexa no electorado. Que pasa? Mira, eso ten certa explicación racional. Bueno, evidentemente é unha injusticia histórica, non? Eso é obvio, pero ten a súa explicación racional. Nas eleccións vota toda a sociedade, e a maioría desa sociedade non se mobilizara contra a ditadura, entón non se sinto representado polo Partido Comunista. Por exemplo, se é xente progresista, se sentían máis representados co PSOE, porque non importaba nada de que o PSOE participara moi escasamente na oposición ao franquismo, na rúa, simplemente porque eles tampouco o fixeron. Entón, esa minoría que se mobilizara contra a ditadura, creo que en boa medida votou ao Partido Comunista, pero claro, eran moitos máis os que non se mobilizaron contra a ditadura e votaron ao PSOE. Vamos, estou falando da esquerda en este momento. Por lo tanto, eso ten, digamos, a súa propia lógica, e hai que entendelo, non? Hai que entendelo, pero debe costar. Pues sí, un golpe de punto de vista personal lo que te recuperas difícilmente, é dicir, logo algún mellor resultado nas municipales, nos 79, te recuperas porque realmente puido máis, digamos, os anos de propaganda anticomunista, etcétera, que o noso esforzo incluso de reciclamento ideolóxico, porque o Partido Comunista de España naquel momento formaba parte dos partidos eurocomunistas, co italiano, incluso nese momento tamén co francés. Concibíamos o socialismo como un socialismo en libertad, pero puido moito máis, digamos, tantos anos de propaganda anticomunista por parte do réximen. Nese sentido, eso foi o que facilitou, en fin, que o PSOE medrara dun xeito tan rápido. Hai outros intereses tamén, porque a socialdemocracia europea, Willy Brandt e outros factores, pero o fundamental é que o feito de que non houbera ruptura
se houbera ruptura, seguramente ese temor que tiñan de que o Partido Comunista se transformara nun partido con tanta forza como o Partido Comunista italiano ou francés que tiñan as dereitas, pois se cumpliría. Pero non haber ruptura, pois eso favorece, claro, aos partidos, neste caso, na esquerda, máis moderados, e neste caso, o PSOE. Falaba do Partido Comunista Italiano que xa iniciaba un camiño de eurocomunismo daquela. Estamos moi no límite de Lucebre. Sí, a política de reconciliación do PC viuse influída polo Partido Comunista Italiano por Berlusconi, por Berlinguer, non me acordo. Berlinguer. Sí, non me acordo que era Berlinguer, non? Por esta política, digamos, eurocomunismo, esta liña italiana, se ve influído ou non? Eu creo que a política de reconciliación nacional do Partido Comunista de España é moi anterior. Eu penso que hai que situalo nos anos 50, despois de poñer fin ás guerrillas. Había que buscar unha línea alternativa para derrocar a dictadura. E a dirección do PC, que estaba o núcleo de dirección que alrededor de Santiago Carrillo, que estaba en París, que estaba en Francia, en París, etc., de prestar moita atención ao que pasaba na universidade, a isto que comentamos antes, de decir que os fillos, digamos, dos gañadores da Guerra Civil, pues, se tiñan outras ideas, se acercaban ao Partido Comunista, e entonces se lle ocurriu que podía haber, co cambio de xeración que estaba cocéndose nese momento, podía haber a posibilidad de que os fillos dos dous bandos da Guerra Civil se puseran de acordo para restablecer a democracia en España, porque no fondo a política de reconciliación nacional o que ven decir é algo que tan básico como é o concepto de democracia. Que significa a democracia aplicado á política dun país? Pois que hai que dirimir as diferencias en base ao voto, non en base á violencia, non? Por lo tanto, eso que era tan fácil foi anticipado xa nos anos 50 polo Partido Comunista de España coa política de reconciliación nacional e triunfou durante a transición dunha maneira clara. Achamos un pouco xa estamos rematando sí, máis os sucesos de Vigo tamén falaba de que había xente que quería continuar, que quería tal, que quería... Eso provocou, se cadra, unha radicalización de algún sector que constituiu, pois, o PC reconstituído, os Grapo, non sei, tivo algo que ver isto de decir, bueno, vamos a ser realistas, vamos a parar, e outros, en cambio, querían seguir, tivo algo que ver con que houvese un movimento incluso armado ou intentos de movimento armado de extremismo por parte de xente, sobre todo de Vigo. Lembro que bueno, a ruptura, o PC marxista-leninista, non sei quen máis estaba, pero estaba en Vigo estaba o Sierro Chomón, os Pío Moa, toda esta xente que eran, bueno, moitas cousas. Non sei se tivo algo que ver ese intento... No, directamente non. O sea, digo sinceramente, porque a decisión de terminar a folga pasados 15 días se tomou un sento tan aberto que realmente algún que por razón de tipo ideolóxico, así, de ideoloxía pechada, etc., pois quedou reducida. Ora, o que sí é certo é que en Vigo hubo unha loita moi dura contra a dictadura, non? E foi, digamos, onde algúns se foguearon políticamente e logo se uniron, que como o caso de Organización Obreira, se uniu ao grupo marxista-leninista que se transformou no núcleo do Grapo, non?
concretamente pois Hierro Chomón, os irmáns Collazo, que eran das construcción, Pío Moa viu despois, porque realmente non estaban vivos. Todos estos eu os coñecín, porque ademais o núcleo que se pasou ao que logo foi o Partido Comunista Reconstituído, o Bravo, pois era a Organización da Xuventude Comunista, que eu creei ali, eu marchei logo para Ourense, e eles discutiron co comité comarcal, etcétera, e acabaron marchándose. Tamén en Caride, o Lucho Ramón, non? Me parece que Lucho, que incluso viña en algunhas reunións do Comité de Folga Xeral, logo se uniu a ETA no País Vasco e ainda sigue preso, participou no atentado daquele supermercado, etc. É dicir, pero de aí salieron algúns elementos deste tipo, pero eso que relación garda co movimento obreiro? Pois que cada un se radicaliza e logo entra en contacto no País Vasco, entra en contacto con Madrid, con organizacións que se plantean a loita armada que acaba en terrorismo. Pero eu nego que teña relación co movimento, coa folga do 72, e non sei, non me consta que os que se foron, elixiron ese camiño, pois participaran no debate ese que realmente foi posterior. Non, pero a pregunta era se as radicalizacións puideron vir tamén non sei, que non sei por que se radicaliza a xente moitas veces, creo que por un ideal romántico estúpido, a medida de non o sei, xa entramos no terreo psicolóxico e aí xa non... Non, foi unha movilización moi dura contra un estado dictatorial e a xente máis nova, algún se radicalizaron, pero foi minoría da minoría, porque a maioría seguimos no partido e nas comisións obreiras ata o día de hoxe, non? Non, digo por eso, pois el sentimento de frustración pode ocasionar moitas cousas. O Estatuto de Autonomía, eu non sei por que teño que preguntarle a vostede sobre o Estatuto de Autonomía. Bueno, cal é a postura do PC? Porque aínda así estivo no Estatuto dos 16, creo recordar. O PC representado. Pois nada, a autonomía, ese é un punto distintivo que tiñamos respecto do nacionalismo, polo menos do nacionalismo de esquerdas que logo constituiu o BNG, que para nós a autonomía era unha reivindicación que estaba a primeiro plano. Logo no noso programa tamén falábamos del federalismo, da autodeterminación, pero nos parecía que, igual que no caso, digamos, en general, no caso de democracia e socialismo, nos parecía que había que dar prioridade á democracia e logo tratar de ir hacia un régimen máis social. No caso do que se chamaba daquela cuestión nacional, había que chegar primeiro ao sistema de autogoberno, de autonomía, e logo plantearse si se presta a ocasión, que nunca chegou a prestarse, ir máis alá. Eu, respecto a como se conquistou a autonomía de Galicia, aí me gustaría, falo máis como historiador. Eu creo que o factor fundamental que fixo posible a conquista do Estatuto de Autonomía en Galicia foron as manifestacións de miles e decenas de miles de personas o 4 de Nadal de 1977 e o 4 de Nadal de 1979, que nos permitiu, primeiro, acceder con País Vasco e Cataluña pola vía do artículo 151, pola vía rápida, a constitución de autonomía. E segundo, para eso fixo falta outro 4 de Nadal, nos permitiu que tivéramos o mesmo nivel de competencias que o País Vasco e Cataluña. E iso non hubiera sido posible en ninguna negociación se non fora pola enorme participación da xente que logramos nas manifestacións do 4 de Nadal do 77 e do 79, onde foi un factor principal o Partido Comunista. Eu estuve organizando o 4 de Nadal en Vigo e me preguntaba Soto
despois da manifestación ali no Hotel Bahía, e dice, canto decimos? Porque aquí está toda a cidade e os arredores. E cantos habitantes ten Vigo? Entón dixemos 300.000 en total. Bueno, pois eso, máis ou menos. En fin, se cadra mellor había solamente 100.000, pero como todos sabemos foi unha manifestación histórica que non volveu a repetirse e que ensinou ao povo de Vigo a facer manifestación, porque agora cando se convocan incluso hasta hai pouco, as máis grandes sempre son en Vigo. Vigo ten unha gran experiencia de grandes manifestacións a partir do 4 de Nadal. Entón aí está a clave da conquista da autonomía. Todavía hai xente, incluso na esquerda, que pensa que caeu do ceo a democracia e a autonomía. E hubo que conquistalas. E no caso da autonomía é o máis gráfico de todos, porque nos estaríamos, en fin, con un estatus regional non se houbera reconocido o carácter de nacionalidade, como se recoñece no artículo da Constitución, onde se fala da unidade española, pero tamén se fala das 3 nacionalidades históricas, se non houbera sido capaces de organizar unha manifestación e non houbéramos tido o eco que tivemos, claro, en democracia. É a primeira vez que eu vin a clase media, incluso burguesa en Vigo, participar. Digo burguesa porque estaban comigo na primeira fila, ali representantes, estaba Picher, que era o alcalde ainda do réxime naquele momento, estaba don Valentín Paz Andrade, estaba don Víctor Moro, etc., que eu metera na Xunta Democrática de Vigo, e, bueno, Paz Andrade foi o presidente da Xunta Democrática de Galicia e participou por Galicia na negociación en Madrid para a transición. Se non houbera sido por esa movilización, non o houbéramos conseguido unha autonomía ao mesmo nivel que País Vasco e Cataluña. E iso hai que reconocelo, porque a xente nos apoiou porque cando falábamos do PSOE tamén, eu o PSOE de Vigo cheguei a coñecer preparando o 4 de Nadal de 1977, que apareceu Tizón, Indalecio Tizón, Manolo Soto, etc. O sea, se constituiu prácticamente en democracia, prácticamente, un pouquiño antes da democracia, pero prácticamente en democracia. Entonces, claro, nos, e digo por a miña experiencia personal, organizaban manifestacións desde a clandestinidade. A amnistía a fixen negociando co gobernador civil, pero ainda xe había medo, xa dixen antes, só había obreiros na manifestación. E logo, despois das primeiras eleccións, hai que organizar unha manifestación pola autonomía. Aquilo foi unha maravilla. Tiñamos a radio, a prensa detrás nosa, o Concello, a colaboración total do que era a Policía Municipal, digamos, a inhibición total do que aínda era, estaba ali, a Brigada Político-Social e o demais, e eso. E todo subindo ata onde está ahora a Vialia, ali esta estación de ferrocarriles, baixando por aí, por Zaiz, hasta a esplanada do Club Náutico, que era onde solíamos. Me pareceu unha maravilla, e a xente en ese contexto de libertad respondeu e conquistamos a autonomía. Non foi nada regalado. A negociación foi importante, claro que foi, pero se ao final, digamos, Suárez cedeu nesa idea previa que tiña, que provocou a caída de Rosón, como etcétera, de darnos un nivel inferior a Galicia respecto ao País Vasco en Cataluña, é porque polo 4 de Nadal, porque en Galicia había un movimento autonomista de masas moi forte. Senón, non houbera cedido. Perdón, temos que parar a media hora outra vez, o último cacho non entrou. Se foi así, por que despois no referéndum non votou nin Dios? Mira, primeiro que se fixe unha campaña minimalista. Eu recordo que collín a Soto, a Illacouto, fixemos ali en Castrelos co apoio do Concello, pudemos facer ali algo, acudiu unha xente, pero bueno, foi pouca cousa. Digamos que o CD se empregou un pouco a fondo, unha campaña realmente pobre.
quedaba moi lonxe a experiencia anterior, porque Galicia non chegou a disfrutar do Estatuto de Autonomía porque foi aprobado uns meses antes do golpe militar do 36. Xa no referéndum durante a República houve pouca participación. E iso ten causas históricas, é dicir, a diferencia do País Vasco e de Cataluña, en Galicia non había ninguna experiencia de autogoberno anterior. Non había ninguna experiencia. E entón, efectivamente, hubo pouca participación, incluso de enquisas que se fixeron, se comentaba que os galegos non se facían moitas ilusións sobre o que podía cambiar a autonomía de Galicia para na vida dos galegos. Non houve interés por parte de alguén de que non houvese moita participación? Eu creo que é unha cousa, un problema histórico, é dicir, que Galicia parte desde cero e Euskadi e Cataluña non parten desde cero. Entonces, parte de cero na vida, non se podía imaginar como podía ser un goberno autónomo. Sabía o que era un goberno municipal, un goberno civil, das provincias, pero non había unha experiencia. E agora, visto 40 anos despois, e preguntas a aquel galego, que foi un exitazo a autonomía de Galicia. É ben certo que en 40 anos pasa con a Constitución, non se reformou nada. Galicia é unha das poucas comunidades autónomas que non introduxo reformas no Estatuto de Autonomía, non sei se o sabías. É unha cousa increíble, e iso é responsabilidade sobre todo do PP, porque cando o intentou o bipartito con Emilio Pérez Touriño, dirixía xa o PP no ano 2006, dirixía xa o PP Núñez Feijóo e se opuso. Eso que quer decir que o estatuto está esgotado, funciona, pero non evolucionou co tempo, ni siquiera hubo reformas simplemente técnicas, consecuencia do paso do tempo. Por lo tanto, a reforma do estatuto é unha asignatura pendiente, pero difícil de cumplir porque exixe 2/3 do Parlamento. E o PP non está polo labor. Entón, nese sentido, é difícil, pero aínda así hai unha gran satisfacción co fructífero en canto ao potencial que demostraron os estatutos de autonomía en general en España, no Estado autonómico. Todos esos intentos da dereita máis radical de recentralizar, digamos, o Estado en España, fracasaron incluso dentro do PP. Dille tú aos baróns do PP nas diferentes comunidades autónomas que agora hai que traspasar as competencias á inversa das comunidades autónomas a Madrid. Ninguén, ni siquiera dentro do PP. Fíxate que éxito tan grande. O sea, que tiñamos razón insistindo na importancia do Estatuto do 36 na conquista da autonomía, e a xente, eu creo que xa daquela pensaba que iría en base a súa propia experiencia, vendo que eso iba a ser bo, porque permitía achegar a xestión política aos cidadáns, aparte do recoñecemento do factor diferencial en Galicia, que era moi importante, pero, bueno, que moitos, pois sí, tiñan o sentimento, a fe Galicia, pero non tiña eso unha formulación política, e a partir da